Local. Televisión de Cerceda. Que tal, saudos, moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de sábado, día 7 do mes de maio, na quelles falaremos no día de hoxe, pois de datos que durante toda esta semana fomos ofrecendo de información local. Falaremos de un concurso de fotografía con conmemorativo do Día das Letras Galegas que se fará de novo, igual que o ano pasado aquí en Cerceda. Falaremos tamén da festa dos maiores de Cerceda, xa está todo preparado, así como tamén falaremos do día de hoxe de os campamentos deportivos de verán da Diputación, de, de que o Concello de Cerceda concede axudas de 300 euros por fillo ao longo de todo este ano, por fillo nacido, Falaremos das xornadas a túa empresa en internet, aínda están a tempo de anotarse. Tamén da tarxeta xente nova, que poden solicitar, e que é máis que interesante. E tamén das subvencións que dá Diputación a Empresas e Autónomos dentro dun plan de emprego local que están a piques de rematar o plazo para poder solicitalas. Nos deporte repasaremos o calendario deportivo da fin de semana, do que resta desta tarde e de mañan domingo e remataremos co tempo. Para mañan domingo seguimos con situación anticiclónica, sol e temperaturas máis que agradables. Comenzamos a crónica da xornada falando de algúns datos COVID, polo menos saber que ao longo de esta semana, do que foi esta semana en Cerceda, houve un lixeiro repunte, no que se refire aos casos que estén contabilizados, que son aqueles maiores de 60 anos ou persoas inmunodeprimidas, donde volvemos a superar os 26 casos nos últimos 14 días. O resto da comarca, dos concellos de alrededor, tamén están subindo nestes datos, o igual que en toda Galicia. A presión hospitalaria descende lixeiramente esa é unha boa noticia é a espera dessa vacinación que se ve previsible da cuarta da cuarta dosis en persoas maiores de 80 anos. En canto máis datos do desta semana, pois o Concello de Cerceda convocou co motivo da semana das letras galegas que será terá lugar na semana do 17 de maio que é festivo, martes, que se adicará en este ano as Letras Galegas a Florencio Delgado Gurriarán. O Concello de Cerceda organiza o seu segundo certamen de fotografía das Letras Galegas, donde a lectura e a natureza van da man. Poden participar todas as persoas empadroadas no Concello de Cerceda con unha fotografía na que se debe ver de xeito claro o libro que se está a leer e que sexa en lingua galega, e o espazo no que se atopa que este situado dentro do Concello de Cerceda. A imaxe debe ir acompañada dos datos da persoa ou persoas que aparecen na fotografía, nome, apelido, idade e a persoa que achegue a fotografía debe ser maior de idade. Dei que estar empadurado no Concello de Cerceda e o título da fotografía debe ir tamén que será unha frase que resuma o motivo da elección do libro e o lugar que tamén se lixe. Teñen que achegar a fotografía, o correo electrónico cultura@cerceda.es, culturarocerceda.es e o prazo se abre o sábado 14 de maio ata o benres 20 de maio. Atas dúas da tarde dese de venres 20 hai de plazo. Eh, xa poden ir preparando, polo tanto, a floto. O xurado estará composto por membros técnicos da área de turismo e cultura do Concello de Cerceda e o resultado do certamen da fotografía será se dará o xoves 26 de maio a través da Radio Televisión Municipal e do Facebook e Instagram do Concello. Todas as fotografías serán expostas na xa exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda. E na fotografía é imprescindible lembren que se vexa claramente o libro en galego e un recuncho dentro do noso Concello. A fotografía premiada no certamen levará un libro electrónico. Cambiamos agora para falarles da Festa dos Mayores de Cerceda porque preto de 300 veciños están anotados para o sábado 21 de maio donde se retome a Festa dos Mayores de Cerceda que volverá a facerse na Polideportiva de Limeisa no Piñeiro. Eh, decir que hai, se alguén está interesado, aínda está aberto o plazo. Poden anotarse xa a partir deste de luns de novo, polas mañáns, no teléfono do Concello 981 68 60 68 ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello. Esta semana falamos coa Concellera de Benestar, Catrina Queijo, que aí nos repasaba un pouco como iba a ser horarios, o que hai, o que son os preparativos, o lugar, etc. Un repaso a todo o que será as festas dos maiores de Cerceda o sábado 21 de maio coa Concellera de Benestar, con Catrina Queijo. Pois o día, o día ese que cada día xa queda menos, xa se aproxima, e despois de varios anos sin ela fai moita falta. E, como ben decíamos, a comida era as dúas, o xantar, e está posto para as dúas. Entón, claro, antes, pois, hai que facer un, uns pasos. E, de cousas que fun preguntando de outros anos de como se facía como tal mm, comentaronme que había xente que se acercaba xa ali pola mañán entón eh, tomamos a decisión que ali onde está a Limeisa hai unha zona verde, unha zona jardinada vamos a abrir pa aquela zona pois pues, ás 12, ás 12 do mediodía abriremos as portas para que poidan pois, pues, acceder a, aos exteriores do, do que é o pabellón a zona verde, si sí para que poidan estar por ali eh, hasta que mm, poidamos pois, pasar a, ao tema xantar, que máis ou menos sería unha e media para empezar xa a pasar, a que a xente se poida identificar, poder sentala e tal, para que poidan empezar a comer xa as dúas. Co cual, ás doce, pois, a xente que se queira eh, acercar, podría acercarse, pero tamén se se acercan a unha, non pasa nada. Eh, cada un pode ir a partir das 12, a hora que queira, pero eso sí, a unha e media que estean para poder identificar os sentalos. Uh -huh. eh, un pouco de sorpresa que tiñamos era que este ano vamos a levar eh, nova xuntanza, que son os gaiteiros, para que poidan amenizar xa o que sea a quedada, o que se chamara de quedar un poquinho antes da hora de, do xantar porque visto que levamos varios anos sin sin poder xuntarnos, falar con xente e todo eso, pois que o poidan facer un pouquiño un pouquiño antes. Ben, o que si sí podemos comprobar, concelleira, é que despois de dous anos as cifras de asistentes eran sobre 300, 300 e algo e creo que este ano se vai a repartir. Si, sí, eh neso estamos, estamos xa en en 300 inscritos. Espero que a xente, bueno, a que poida a que poida ir e e queira, pois pues que que ainda está a tempo de apuntarse. Uh -huh. Bueno, pois pues nos imos con menú, porque xa sabemos as horas, o que teñen que facer, sentarse na mesa para as dúas e intentar comer, e, e, o menú, onde anticipábamos algo que vostede mismo nos comunicou, pero queremos que vostede nos lo lembre, que, que habrá de comida. Sí, eh, de comida, eh, de primeiro habería eh, la con, eh, la con, logo habría pulpo, Eh, churrasco, churrasco, criollo, patacas, ensalada, uh -huh. eh, postre, eh, café e bebidas. Creo que o poste, la arpeira... La claro, arpeira no con queixo, sí, o no tradicional, non? Eh, tamén, tamén teño entendido que é tradicional nas festas, sí, nas sí, festas sí, sí. sí. de da terceira edade. E eh, por lo que vexo un menú amplio e eh, que creo que non má quedar con fame, non? No, esperemos que non. Avisados están. Avisados están que, que sean que sean farturentos, como se di aquí en Cerredo. E eh, logo, despois, o remate do xantar, ou mesmo o final de cos postres, creo que vai haber, siga habendo máis cousas, non? Sí, eh, co café, eh, na hora do café do postre, pois eh, trouxamos, mmm, vamos a traer un unha, unha checa que se chama María da Pontraja que vai a contar uns chistes tradicionales pues, da, da época. Un humorista, non? Un humorista. Era, esa un era poquinho un... para darlle humor á a, a festa. E, logo xa empezaríamos pues, co dúo caramelo, un pouco de baile tampouco non ven mal para poder terminar a, a, a tarde. Logo sobre de cara a sete e media oito finalizaría a festa. Mm. Uh ben, -huh. unha festa que, como xa saben todos vostedes, será o sábado 21 deste de me, de mes de maio e non sei se si quere facer unha invitación por se alguén aínda se quere anotar, está a tempo aínda, non? Si, sí, está a tempo. Está a tempo aínda de anotarse se alguén quere ir eh, está dentro do do rango de edad sin problema ningún. Aínda está a tempo a que se que se anote, por xa levamos moitos anos aí esperando. Ben, pois deixamos atrás eso, lembramos que todo está preparado xa para a cesta dos maiores, poden seguir anotándose ainda. Cambiamos de tema. O Concello de Cerceda informa da posibilidade de facer calquera trámite no padrón de habitantes municipal as 24 horas do día e os 365 días do ano. É decir, que sempre está aberto, e en calquer momento se pode facer calquera trámite no padrón municipal a través da sede electrónica é preciso un certificado de... Si precisan vostedes un certificado de empadronamento, un volante de empadronamento, unha solicitude de alta ou modificacións, se pode facer telemáticamente. Tan só é preciso unha conexión a internet, hai que identificarse a través do sistema eh, clave DNI ou un DNI electrónico, un certificado electrónico ou a clave PIN, a través de sede.cerceda.es, un servicio que dende xa fai dous anos está a disposición dos veciños telemáticamente sin ter que achegarse ás oficinas municipais. O Concello de Cerceda, cambiando de tema, participa un ano máis no programa de campamentos deportivos de veranda Diputación Coruñesa e que a Cerceda lle corresponden cinco prazas durante cinco días na segunda quenda. A segunda quenda, o Concello de Cerceda lle corresponde e van desde os días de 3 ou 8 de xullo. De 3 ou 8 de xullo, lembren que vai para rapaces e rapazas de entre 9 e 14 anos anos. Eh, teñen preferencia aqueles que nunca asistiron a campaña de verán, eh, como decíamos, ten que estar empadurado en Terceda e ter entre 9 e 14 anos. O precio é de 85 euros. O prazo de inscripción remataría o día 20 de maio, se houvese máis eh, demandantes que, ofer, que, que prazas, pois pues se faría un sorteo. Por outra parte, lembramos que ata que remate este ano, 2022, o Concello de Cerceda abriu unhas axudas para as familias que recibirán 300 euros por cada novo fillo, Se xa sexa por nacemento, por adición ou por acollemento. Eh, teñen de prazo durante todo o ano, insistimos, para solicitar esta axuda de 300 euros por fillo nacido en Cerceda, veciño de Cerceda. Todos os requisitos e a documentación que hai que aportar a Toparana se o desexan na página web do Concello de Cercedas. www.cerceda.org ou non, poden achegarse os servicios sociais a terceira planta do Concello e consultar calquera dúbida no 981 68 60 68. Lembrar que son axudas por neno nacido, adotado ou eh, calquera outra modalidade, como, por exemplo, pode ser eh, o acollemento, pois, durante todo este ano 2022, teñen de plazo para solicitar esa xuda de 300 euros. Preferiblemente, poden solicitarla por vía electrónica a través de a sede electrónica do Concello de Cerceda. E se teñen calquera dúda, insistimos, a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda. Eh, lembrar que aínda quedan dúas xornadas das xornadas da túa empresa en internet. Son os mércores, xa foron dúas anteriores e agora quedan pendentes outras dúas. Son unhas xornadas que van dirixidas, eh, organizadas pola Cámara de Comercio da Coruña en colaboración co Concello, dirixido a pequenas e medianas empresas e autónomos de Cerceda. As seguintes xornadas que son gratuitas serán o próximo día daza 8 deste de mes de maio no viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo, e tratarán de como usar as redes sociais para o teu negocio, Facebook, Instagram, etc. A última xornada sería o 15 de xullo e versaría de como mellorar o noso escaparate web en internet. Están aberto o plazo para anotarse, é gratuito e si queren poden chamar por teléfono o 881-981-553 ou enviando un correo electrónico á dirección viecerceda arroba gmail.com Recordámoslle esa tarxeta Xente Nova. A tarxeta Xente Nova é unha tarxeta de transporte metropolitano que hai en Galicia e que permite realizar viaxes interurbanos gratuitos En, pa, entre os máis xóvenes. Poden utilizar rapaces, rapazas, mozos, mozas de entre 4 e 20 anos. De 4 a 20 anos, porque os menores de 4 anos xa é gratuito viaxar no transporte interurbano. Eh, lembren que ata os 20 anos se pode usar a tarxeta, eh, incluso ata os 21, cando ata que se esgote o saldo. Para solicitar esta tarxeta xente nova, hai que facelo a través das oficinas de A Banca ou a través da página web abanca.com. En este caso, a, eh, poden, como decimos, dirixirse a cada, calquera oficina da banca máis próxima. Unha vez ali, só necesitarán ter o DNI e a tarxeta será gratuita. Lembren que, se aínda non se cumpliron os daza oito anos, deberán solicitala a través de un representante legal, pai, nai, tutor, etc., que xunto co seu DNI terá que levar tamén o seu. Si queren ter máis información, en xunta.gal barra xente nova, a toparana. E tamén estamos nos últimos días para solicitar as subvencións que dá a Diputación para Empresas e para autónomos dentro do plan de emprego local. Hai catro líneas de axudas, unha línea de axudas para mercar eh, material informático, mobiliario, computadores, conxuntos electrónicos, etc. Outra axuda para contratar unha persoa, para facer a contratación dunha persoa durante un ano, outra axuda para manter ese posto de traballo que se conseguiu a través desta de, de subvención o na do ano pasado e unha última para os gastos de cuotas das de dos autónomos, en este caso para financiar as cuotas sociais dos autónomos. Se si queren solicitalas, pois xa o saben, ten que ser a través da plataforma Subtel da Diputación Provincial e o último día para facelo é o próximo día 11 de maio. Nos deportes hoxe de sábado lembramos que esta semana se disputou a Copa da Coruña de Fútbol Donde quedou eliminado queixas Os penaltis Despois de empatar a tres tantos contra o Cristo Rey Mentras que o Atlético Cercedense Vencía pola mínima Por dous tantos a un o Almeiras De superior categoría E se clasificaba para a seguinte ronda Encontros que si sí se disputarán xa esta fin de semana Mañan domingo Importantes para a fase Na fase polo ascenso O queixas que pretende recuperar a primera categoría Galicia Na que xa estivo Terá que xegar o seu encontro eh, Mañan domingo A seis da tarde no campo da Torre na Coruña O Rillamar queixas comeza a segunda volta desta liguilla de ascenso co queixas como primeiro clasificado despois de gañar nos tres encontros anteriores. Por tanto, encontro importantísimo para un queixas que pode refrendar o Ixa asegurando ese posible ascenso. En a loita pola permanencia, tamén mañan domingo ás 5 da tarde no Campo do Roxo, hai un San Martiño Bisantoña que tamén comeza a segunda volta e ten que facelo o mellodito despois de descansar, remata así a primeira volta, ainda con este encontro, e que gañou dous encontros de un e, polo tanto, aínda ten moitas posibilidades de si vence neste encontro de manter a categoría. O partido será mañan domingo ás 5 no campo do Roxo. E tamén na terceira categoría Galicia, segundo partido do Atlético Cercedense na súa loita por subir de categoría para a segunda categoría Galicia. Empataba o encontro a pasada fin de semana na casa e agora terá que conseguir outro bo resultado en Sada. O partido será Sada Atlético, Atlético Cercedense, mañan domingo ás 5 e media da tarde no campo das Mariñas. No fútbol de base do Cerceda, tamén os cadetes loitan polo ascenso ou por conseguir unha plaza de ascenso ainda na primeira fase. E para elo teñen que vencer mañan domingo pola mañan ás 11 no campo do Carrizo, por B, Atlético Cercedense. No fútbol de veteranos, loitando polo ascenso a división de honra o Cerceda, comeza a segunda volta na casa contra o Fonte Mayor, mañan domingo ás 11 da mañan en Orellán, en a terceira división de veteranos, descansa. Os veteranos do Rodís e os Amartinho xogan esta tarde, a seis e meia tarde, en as pontes contra o equipo local. Tamén esta tarde, Aqueles que queiran, nos sigan o informativo do mediodía, están a tempo a ir ás pistas de Padel de Cerceda a ver os enfrontamentos dos dous equipos na terceira categoría na, nos últimos da primeira fase. Padel Cerceda masculino, 3 de 3 de Carballo, ás 5 da tarde nas pistas de Padel e Cerceda Padel femenino, Yes Weekend de Santiago, ás 5 e media da tarde tamén nas pistas de Padel do Roxo. <music> Rematamos co tempo, mañan domingo Galicia continuaremos coa influencia anticiclónica. Deste de xeito o ceo mañán estará despexado con entrada de algúnas nubes de tipo medio alto. As temperaturas non terán cambios significativos ou incluso subirán as máximas. Hai zonas de Galicia que cheirán os 30 grados e aquí en Cerceda rondaremos os 21, 22 ou 23 grados. Os ventos soplarán do nordés. Co tempo rematamos o informativo, nada máis disfruten da fin de semana ou nos voltamos. Saúdos na televisión está Manuel Edís e na redacción en que falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.